prensa de Pablo Antas, sobre da Sociedade Deportiva Compostela. Procedimento de sempre, pedides a palabra e a vosa disposición. Iván. Bueno, Iván Correa Gallego. Aí estaba ascenso, pero costou, Home, sabíamos que iba a costar, non sabíamos cal iba a ser o guión do partido, pero bueno, tiñamos claro que iba a ser un partido moi apretado. Ao final puxémonos por detrás no marcador e bueno, eu creo que nos veo hasta un pouco ben, non? Eu creo que fomos o Compos de todo o ano, ese Compos dominador, con balón, bueno, estamos moi contentos. Ao final sabíamos que coa tensión do partido ao final o conseguir o empate, pois bueno, igual perdemos un pouquiño esa identidade, pero bueno, a tensión, sabíamos que tiñamos que parar o ritmo do partido, bueno, eu creo que estivemos ben. Tanto que levamos tamén falado con este playoff de elementos novos como as pausas de hidratación, todas esas interrupcións, nun caso como de hoxe tamén xogaron a vosso favor. Bueno, non sei se xogaron ao noso favor, eu creo que a partir do gol estivemos moi ben, non saímos mal, pero bueno, ao final ese gol sempre che trastoca un pouquiño. Hasta o parón eu creo que o equipo estivo moi ben e ao final da primeira parte tamén. Ao final as pausas son as que son, sabíamos que había que xogar con eso, cos tempos do partido e bueno, eu creo que os manexamos moi ben. Robert. Carlos Carballo, en directo en Radio Central de Pablo, cando vas a un penalti, pasache pola cabeza que podes entrar na historia do Compostela que marcaba? No, a verdade é que non. O único, preguntei a Primo, porque ao final pois, a veces tiros tamén el, entón dixo que o tirarei eu, tirei con confianza. Ao final moitas veces quedámonos ao final dos partidos, dos entrenamentos a tirar así penaltis. Con Pato sempre teño unhas competicións así de risa e bueno, dáseme ben, entón pues, tirei-no con confianza, estaba confiado de marcar. E agora en frío, tío, porque os titulares van a ser para Iago Iglesias e para Pablo Antas por ese penalti. O traballo de todo o ano, pero vas quedar aí nos anos da historia. Bueno, eu creo que eso ao final é unha mentira. O traballo é de clube, dos xogadores, do corpo técnico, da directiva durante moitos anos. Eu levo aquí un ano, pero o clube levaba buscando este ascenso pois 4, eu creo que o traballo viuse reflexado. Eu creo que ao final sempre nos quedamos cando conseguimos ese éxito nese momento, nese pantallazo final, pero eu creo que isto é mérito de moita xente que leva moitos anos, estes xogadores que estiveron, o día do Salamanca, o día do Alavés, eu creo que, bueno, o Compos merecía este ascenso, ao final conseguimos. E Pablo, contanos, como está sendo a trascenda? O que non estamos vendo agora mesmo do vestiario, xa pasou o mister pola ducha, que pasou, que está pasando aí, que vai pasar? Bueno, ao final, nada, estamos cas míticas celebracións, bailes, risas, as míticas coñas entre os compañeiros, duchamos ao míster, ao segundo, a Rodri, a Edi, bueno, ao final vamos a celebrar, será algo distinto a outras veces, pero bueno, celebraremoslo seguro. Alguna promesa por conseguir o ascenso? Non son de promesas, a promesa é que eu creo que este, en vez de ser o colofón, eu creo que ten que ser o primeiro paso, ou un paso máis do Compos, non? Para seguir crecendo. Eu creo que o clube está apostando moi forte por todo, eu creo que a nivel de estrutura pois ten que seguir crecendo, estamos no sitio idóneo e oxalá seña o primeiro paso para este futuro do Compos. A pregunta máis?